primeira idea era facer unha exposición sobre a crónica de sucesos na prensa. Pero o bo que ten poder traballar directamente con prensa, porque a temos aquí depositada, é que no momento en que empezas a buscar información daste conta de que hai temas que podes tratar, e foi así cando decidimos centrar non na crónica de sucesos, senón nunha crónica de sucesos concreta que era a que afecta á violencia de xénero. A historia da pobre Asunción, que dá título á exposición, é unha historia un tanto lexendaria. Asunción González era unha moza de 16 anos que estaba o día do descendemento en Ourense na Praza Maior e caeu morta dun disparo. O disparo fora feito por un pretendente de Asunción. A historia de Asunción é un símbolo en Ourense da violencia de xénero. As primeiras noticias de violencia de xénero na prensa galega comezan a mediados do 19. En 1847 en Ourense, un home fora condenado a morte por matar a muller. Nesta primeira época, o tratamento que se facía das noticias era bastante escueto. A finais do 19, a técnica do fotogravado vai permitir publicar fotografías nas revistas ilustradas. Estas fotografías son as primeiras imaxes nas que temos documentadas víctimas de violencia de xénero. Durante o franquismo resulta bastante curioso o asunto dun semanario, El Caso, que empezou a editarse nos anos 50. Trátase dun tipo de xornalismo claramente sensacionalista, pero ao mesmo tempo o que temos é unha documentación de primeira man dunha serie de delitos que apenas eran cubertos na prensa, chamemos, convencional. A morte de Ana Orantes en 1997 supuso un antes e un despois no tratamento xornalístico.